O Concello de Caldas abordará a recuperación da carballeira e do xardín botánico. Farao cunha achega concedida polo Estado e financiada con fondos europeos Next Generation. O municipio recibirá 1,45 millóns de euros no marco do programa de mellora da competitividade e dinamización do patrimonio histórico con uso turístico. Facemos coincidir o día hoxe porque para min é un día emblemático. Hoxe fai 18 anos que son alcalde. E, polo tanto, queríamoslo celebrar con un feito moi reseñable, tanto en cuanto a cifras que son moi significativas como o que vai a ter de transformador. Hoxe visitou a Carballeira o subdelegado do Goberno en Pontevedra. Abel Losada estivo acompañado polo alcalde e por outros membros do Goberno e polo enxeñeiro agrónomo redactor do proxecto. Sobre o terreo destacou a importancia destas achegas. Eu creo que aproveitar os recursos de carácter histórico, cultural para o turismo, pois é un elemento central. É un elemento central, ademais, no caso de Caldas, pois un paso importante polo Camiño de Santiago e que probablemente, ademais, no ámbito da provincia, pois vai permitindo reequilibrar a provincia. Había no conxunto da comunidade autónoma pois un peso abrumador de Santiago como referente histórico-turístico e eu creo que é moi importante ir pois descentralizando. O proxecto inclúe actuacións para recuperar a riqueza botánica e mellorar o patrimonio, a funcionalidade e a estética do espazo. Así eliminaránse especies invasoras e exemplares en mal estado, repararánse os elementos deteriorados, melloraránse o alumeado e o saneamento, restauraránse os camiños e recolocaránse diferentes especies. Poner en valor todos los elementos vegetales actuales, sobre todo los arbóreos, y se van a complementar recuperando un poco la filosofía de diseño de jardín romántico y paisajístico inglés de la zona del Botánico, la carballeira racionalizada, obviamente con sus hileras reconstruidas, y también la parte vinculada al Parque de los Llorones. Ello obviamente va acompañado de diferentes propuestas vinculadas a infraestructuras, a pavimentos, riegos, drenajes, alumbrado, etc. Durante o acto de presentación da intervención plantáronse de modo simbólico 3 exemplares de carballo.